de Nadal que se fai cos traballadores, co goberno, que aparecen dous invitados que o alcalde dicía que non tiña relación ninguna, un construtor e un exalcalde. Na comida de Nadal. Na comida de Nadal dos traballadores de municipales, un construtor e un exalcalde. Que curioso, verdad? Que o alcalde tiña que levar obras e contratación e que dija en múltiples entrevistas de que non ten ningún tipo de relación nin con un exalcalde, nin con tal, nin ninguén da súa lista, que estamos nun municipio de menos de 5.000 habitantes, que cando o construtor aparece pola comida de Navidad xa está por todo o pueblo a noticia extendida, que igual non é o ideal que haxa un construtor ajeno ao concello nunha comida de funcionarios e nunha comida do goberno de Navidad, que son detalles que din moito, que o Iago non inventaba tantas cousas como dicían algúns, que Iago non tiña unha cabeza como a como diríamos tan fantasiosa que saca as declaracións de algunhas cousas e de algúns feitos e por tanto feitos innegables e que se poden demostrar, por eso están todos tan calados, porque se poden demostrar. É curioso, pero de todas formas non deixa de ser, díxono antes, algo que xa nos dixemos fai anos, desde o ano 2019. Todo isto ven da mesma parte ejecutora e foron cambiando estrategias e actores para intentar quitarnos fora do goberno, pero fora da política non.